esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é. Bienvenidos a todos y a todas a un nuevo programa de Cinefilia. O sábado pasado celebráronse os premios Goya, así que imos a hacer un repaso de todos os premiados. O sábado pasado celebrouse a Gala dos Premios Goya, unha cerimonia onde os premios resultaron moi repartidos. Entre os recoñecementos máis aplaudidos destacan o premio a mellor actriz protagonista por La Infiltrada para Carolina Juste e o Goya a Eduard Fernández como mellor actor protagonista por Marco. As películas destacadas resultaron ser El 47 e La Infiltrada, que levaron o premio Goya ex aequo a mellor película, un premio que se entregou por primeira vez na historia. Pedro Almodóvar, Penélope Cruz e Carla Sofía Gascón foron as grandes ausencias desta gala, conducida por Maribel Verdú e Leonor Watling, na cal se entregaron os recoñecementos a carreira de Aitana Sánchez Gijón e Richard Gere. O actor americano, nun directo afidentado pola traducción ao castelán, nomeou a Galicia como a terra da miña muller e cargou contra Donald Trump e Elon Musk. O recoñecemento a mellor película europea foi para Emilia Pérez, protagonizada por Carla Sofía Gascón, que, como dito antes, non estaba presente tras a polémica polos seus tweets. O Goya a mellor película iberoamericana foi para Ainda estou aquí, de Walter Salles, filme que poderemos ver pronto nos cinemas. Este ano os premios Goya non foron moi xenerosos con Galicia, pero Cafuné, de Carlos Fernández de Vigo e Lorena Ares, levou o premio a mellor curtametraxe de animación. Tamén levou dous galardóns Antón Álvarez, máis coñecido por Fe Tangana. O autor do himno do centenario do Celta, de ascendencia viguesa, presentou a guitarra flamenca de Geray Cortés, que gañou os Goya a mellor documental e a mellor canción. Lo que yo no quiera no va a suceder nunca. Mentres quedaron sen galardón os nomeados Luís Tosar e Lucía Veiga. Tamar Novas, pola súa parte, introduciu cunas palabras en galego a homenaxe a Mar Adentro, que foi o último Óscar para España. Parabéns aos premiados. A semana pasada tamén deronse a coñecer os nomes dos finalistas aos premios Mestre Mateo da Academia Galega do Audiovisual deste ano. Así que imos a facer un repaso xuntos de todos os nomeados e as nomeadas deste ano. O xoves pasado, Susana Sampedro e David Machado anunciaron as candidaturas finalistas da 23ª edición dos Premios Mestre Mateo, nun acto celebrado no Pazo da Diputación de Pontevedra. A serie Rapa e as longametraxes As Neves, O Neimun e máis cuñados suman 40 das candidaturas finalistas. Rapa, a serie producida por Porto Cabo, é a produción máis votada polas académicos e os académicos, con 18 candidaturas, empezando pola da mellor serie de televisión que comparte coas producións de Vaca, Clanes e El Circo de los Muchachos e Biba Palula, producida por Undo 10 xunto a Televisión de Galicia. Rapa tamén coloca a 7 dos seus intérpretes como finalistas nas categorías de interpretación. Mónica López, Javier Cámara e Darío Loureiro en papéis protagonistas, e Sheila Fariña, Adrián Ríos, Diego Anido e Miguel de Lira en reparto. Pola súa banda, o Neimun coloca 3 dos seus intérpretes nas categorías finalistas, Javier Gutiérrez como protagonista e Antonio Durán Morris e María Vázquez en reparto.
Completa nas categorías de interpretación protagonista Federico Pérez por Mais Cuñados, Carmen Machi por Tratamos demasiado bien a las mujeres, Andrea Varela por As Neves e Lucía Veiga por Na Gloria. Veiga tamén é finalista en reparto por As Neves. Conclúe a candidatura de reparto María Pujalte por Clanes. As finalistas a mellor longametraxe son As Neves, Mais Cuñados, O Neymun e Xusticia Artificial. 3 delas aparecen tamén como finalistas a mellor dirección. Sonia Méndez por As Neves, Luisa Vilés por Mais Cuñados e Enrique Otero por O Neymun, xunto con Jorge Coira e Javier Cámara por Rapa. En mellor documental atopamos Aurora, Filmei Paxaros voando, Salvaxe Salvaxe e Prefiro condenarme, cuxo guión de Margarita Ledo e Eva Veiga tamén é finalista xunto cos traballos de Pepe Coira e Fran Araujo por Rapa, Roberto G. Méndez e Enrique Otero por O Neymun e Sonia Méndez por As Neves. En mellor dirección de fotografía compiten Alberto Branco por Prefiro condenarme, Jaime Pérez por Rapa, Lucía C. Pan por As Neves e Sergio Franco por O Neymun. Mentres na categoría mellor dirección de arte atopamos Andrea Poffo por Mais Cuñados, Curro Garabal por Tratamos demasiado bien a las mujeres, Elía Robles por As Neves e Inés Rodríguez por Rapa. 8 curtametraxes compiten nas súas categorías: en imaxe real, Nai, Platónico-Platónica, Pura e Véxote, mentres en animación, Ave Etimoloxía, Eu vou comigo, Noites de Prata e Sinapse. Cinefilia volve a ter triple nominación aos Mestre Mateo e competirá en mellor programa xunto con Cos pés na terra, Nosoutras e Recollendo músicas. En mellor realización tamén hai nominación xunto con Jairo Iglesias, Marcos Nine e Adolfo Fernández. Mentres na categoría de mellor comunicador este ano estarei acompañado por Estíbaliz Veiga, Juan Fuentes e Paco Lodeiro. As premiadas e os premiados daránse a coñecer na gala de entrega de premios, que se celebrará o sábado 15 de marzo no Lalín Arena. Podedes consultar a listaxe completa dos nominados na páxina web da Academia Galega do Audiovisual. Entre as nominacións a mellor documental deste ano está o documental Filmei Paxaros voando de Celtia Outeriño. Falamos coa cineasta en ocasión da estrea do filme aquí en Ourense no Cineclube Padre Feijóo. Filmei Paxaros voando é unha longametraxe documental cinematográfica que comecei a desenvolver no ano 2018, estrenouse agora no 2024, a finais de 2024. É un relato que indaga na biografía persoal e familiar, sobre todo conta a intensa experiencia vivida de unha nai, a miña nai Socorro, e unha filla, eu, que pese o desarraigamento e as enormes diferencias ideolóxicas que as separaban, aprenderon a se querer, a compartir tempos xuntas. En torno a ese encontro se reflexiona co espectador e se comparten emocións e preguntas en torno aos coidados, a homofobia, a atención sociosanitaria, o edadismo, o machismo tamén. Toda a miña vida xulguei os camiños que escolleran os meus pais. E sobre todo o dela. Porque te has ido moi pronto. Me voy a Barcelona. Rompiste con todo. Aquí lo único que haces es ir a menos. Todo el día metida en casa. Vas a menos, Corta, a menos y a menos. Corta, Celia, corta. Cústame ser cariñosa contigo. E a contigo son distante e déspota. Hola, mira, yo llamaba para preguntar si en este momento hay plazas en geriátrico. Inicialmente, eu levaba 20 anos vivindo en Barcelona desde que marchei, acababa de cumplir 40 anos, sen abandonar a idea de regresar a Galicia, pero xa máis regresara. E sentía
desacougo, desarraigo cara a miña terra Galiza e cara a miña familia. Entón, decidín facer unha película, o que comentaba antes, indagando na biografía persoal e familiar e seguir o rastro luminoso, saber máis do meu tío Antonio Outeiriño, que foi un artesán textil galeguista ourensán que viviu intensamente nos anos 80. Entón, eu quería saber máis del, explorar toda esa labor de investigación dos modos de tecer textiles tradicionais que el fixera nas aldeas e nos povos de provincia de Ourense, do norte de Portugal, todos eses deseños textiles que creou pois a partir desta tradición, tan vanguardistas, nesa época que era a época da moda galega, da movida, os primeiros anos da Asociación Galega de Artesáns, na que el participou. Bueno, Antonio, na constelación de pasaros da miña familia, para min encarnaba o entusiasmo creativo, o anhelo de liberdade, un posicionamento ideolóxico, político, co que eu me identificaba moitísimo, e tamén eu me preguntaba como fixeches para vivir tan intensamente, para voar tan alto, sen abandonar e sen marchar de Galiza e sempre mantendo ese vínculo, ese compromiso con Galiza e ca familia. Entón, pois, por todas esas razóns, eu quería buscalo, explorar e indagar en todo ese período histórico tan intenso. O que ocorreu foi que, buscando a Antonio, con quen eu me atopei foi ca miña nai Socorro, que era unha muller con uns valores moito máis conservadores, os que eu non me quería parecer en absoluto. Entón, o plantexamento inicial da película era que eu viaxaba a Galiza, nas miñas visitas, exploraba na biografía familiar, buscaba a Antonio nas imaxes de arquivo dos anos 80, nos lugares, redescubrindo toda esa súa historia. E tamén facía visitas a miña nai Socorro en Vigo. Entón, hai un rexistro moito máis íntimo de situacións cotiás. E o que ocorreu é que, inesperadamente, a enfermidade de miña nai, que estaba diagnosticada de fibromialgia, foi empeorando o transcurso de todo ese tempo no que eu estive rodando. Entón, tiña que pasar moito máis tempo con ela. Entón, tanto na vida como no filme, o centro foi a miña nai, a relación ca miña nai, e nese filmarnos e tamén ter que coidar, pois a nosa relación transformouse. Tamén eso implicou un xiro de guión cara a todo o que estaba por vivir, que non son máis explícita porque se non faría spoiler, hai que vela a película. Si al verla veo que es una película que puede ayudar a alguien, diré que sí. Me remonto outra vez aos inicios. Eu comecei o proxecto no contexto do máster en cine documental de creación da Universidade de Pompeu Fabra que eu cursaba. Entón, aí fixen como un dossier, comecei a desenvolver os primeiros tratamentos, e xa estaba grabando, nas visitas a Galiza eu xa grababa. E aí, na búsqueda de productora, atopei a Sétima Media, Silvia Fuentes, pola parte galega, e pola parte catalana a Mireia Graer de Ringo Media. Fixemos tándem e xa comenzamos a traballar os materiais para pedir as subvencións, para poder financiar a película. Eu, nestas visitas, seguía grabando. Hai outros rexistros no filme que xa teñen unha produción máis grande, que está Lucía Cepán, de directora de fotografía, Xavier Souto, de diseñador de son, que todas esas partes do filme que como outro rexistro se fixeron cando xa estaba todo confirmado. Entón, o que ocorreu nesta película, neste camiño, foi que, digamos que, a parte de desenvolver, de facer o guión e de atopar compañeiras de viaxe e financiación, foi doce e doada.
pero despois o xiro de guión do empeoramento de saúde de miña nai e todo o que nos tocaba vivir, que implicou un cambio nas nosas vidas e tamén na película, pois claro, eso todo houbo que reescribilo na fase de montaxe. Esa fase alongouse moito e costou moito tecer a película. Hai un aspecto do filme que tamén me gustaría sinalar, non? Nas diferentes capas que traballa e temáticas, tamén hai como unha intención de destacar pois a creatividade e a visibilidade da labor das mulleres. Comentaba, non, que eu quería saber máis do meu tío Antonio, admirábao e non quería parecerme nada a miña nai. Ao final, puiden ver a miña nai non só como nai, senón tamén como muller e como na súa vertiente tamén artística, porque ela era música, era poeta, e iso tamén se expresa no filme. Tamén, por outra parte, o meu tío Antonio, artesán textil, que montou o taller A Outeiriño, sempre traballou man a man ca miña tía, ca súa irmá, Concha Outeiriño. Cando el faleceu, ela foi quen tomou as riendas e tivo que convertirse nesa cara visible que non fora na mentras estaba Antonio, non? Bueno, hai tamén esa mirada na película, non? De recoñecer e de visibilizar toda esa labor. Bueno, e visitamos no filme o taller A Outeiriño, que desde o ano 92 seguiu levando adiante Concha Outeiriño. A forma final que tomou a película foi pois nas últimas semanas de montaxe. É unha experiencia moi bonita presentar a película nos cines en Galiza, no que foi programada. Agora mesmo, moi probablemente haberá máis proxeccións, en lugares nos que xa se proxectou, pois que se amplían os días de pase, houve bastante afluencia de público e a xente nos coloquios que fixemos posteriormente ao filme, pois as conversas, compartir sentires en torno a todos eses temas, esas emocións que se moven no filme, para min e tamén para as produtoras, está sendo unha experiencia moi enriquecedora. Sí. Hai 3 ou 4 días, non? Recibir a noticia da nominación aos Premios Mestre Mateo xunto a filmes tan sólidos e tan interesantes como as propostas que hai este ano a candidatas a mellor longametraxe documental, pois foi unha alegría enorme. Perfecto. E agora imos a repasar xuntos a cartelera do cinema comercial, as películas programadas nas plataformas digitais e a nosa axenda de festivais galegos. Primo. Ergemet está viva. Brady Corbett, despois de dirixir 2 longametraxes que xa apuntaban a un director interesado en historias pouco convencionais, chegou a gran pantalla con The Brutalist, un filme de 3 horas e media ambientado a midade do século XX e rodado en 70 mm. The Brutalist é un falso biopic sobre o arquitecto húngaro Laszlo Toth, interpretado por Adrien Brody, sobrevivido ao Holocausto e que fuxe da Europa da posguerra para chegar a Estados Unidos, no intento de reconstruir a súa vida. Corbett sírvese do estilo brutalista para poñer cabeza abaixo o soño americano, desde os primeiros encadres. Deconstrúe e destapa por completo a fachada máis hipócrita, mercantilista da sociedade estadounidense. The Brutalist è una película robusta, formalmente clara e honesta, o igual que as obras arquitectónicas, as cales se inspira.
Lo siento, ¿me la devuelves, por favor? No nos quieren aquí. ¿Quién? La gente de aquí. Ellos no nos quieren aquí. He sido inmensamente feliz 2 veces en la vida. La primera cuando conocí a Josh. Soy Josh. Yo a Iris. Y la segunda cuando lo maté. Os homes pueden llegar a ser más retortos e pérfidos que as máquinas, como demuestra l'acompagnante o último film de Drew Hancock. Iris, la protagonista, è un robot de compañía, programado para enamorarse de Josh, o hombre perfecto. Este último ejerce un control total sobre ella a tal punto de convertirla en una asesina. L'acompagnante è una historia antiromantica, un thriller de ciencia ficción con toques de humor negro. Pero sobre todo, Drew Hancock utiliza a ciencia ficción para retratar una relación machista tóxica. A magnífica interpretación da actriz Sophie Thatcher e un guión cheo de golpes inesperados fan que a película mantenga o pulso e entreteñanos durante 1 hora e media. Mais salò d'alguna solución demasiado simplista e uns excesos, l'acompagnante puede considerarse, en línea general, una discreta película. No puede ir a ningún sitio. Eli, espera, cariño, estoy hablando. No digo nada. There's war brewing in this territory. Brigham Young trying to make his kingdom. President try to stomp it out. Ya podedes ver en Netflix os 6 capítulos da miniserie western Érase una vez el oeste, dirigida por Peter Berg. A miniserie levanos ao anno 1857, no salvaje territorio de Utah, onde o exército de Estados Unidos, a milicia dos mormones e os indios nativos americanos levan una dura batalla pola supervivencia. Neste contesto, una nai e o seu figlio foxen do seu passado, mentre se enfrontan a un panorama cruel e violento, che parece una revisión do oeste descrito no spaghetti western de Sergio Corbucci. A miniserie Érase una vez o oeste è una mirada envolvente, cruel e primitiva sobre o nacimiento dos Estados Unidos. This entire American continent will be ours. Why do your people have so much hunger to kill? Fear. Everything I've done, it's been to him. Whatever you've done to protect you both, ain't no sin in that.
Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mientras tanto, como sempre, buone visioni! Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé.